una ley fundamente ideológica, reaccionaria y neoliberal al mismo tiempo. Reaccionaria porque atenta desde el centro contra la autonomía local y contra las competencias autonómicas. Al mismo tiempo que le concede más relevancia y poder a esa institución obsoleta, anacrónica, propicia para el clientelismo, nepotismo y otras prácticas corruptas como son las diputaciones provinciales. Y es neoliberal porque favorece la entrada del sector privado en la prestación de servicios públicos. Sede de gestión directa, solo trabas burocráticas e obliga de presentar memoria económica para las entidades locales, pero nada de nada sede de gestión indirecta. A ese fer, a ese pase que vulnera a Constitución do Estado e o Estatuto de Galicia, xa que marca con rango de lei incluso a discriminación e limita, como xa dixemos, o alcance da autonomía local. Un diseño ideológico claro que quere mutilar o sector público. Agora mesmo aplica a receita austericida para proceder a unha degradación do sector público e así ter a coartada perfecta, xa con rango de lei, de desfacer e disolver mediante presións e controles neoliberais as entidades públicas que prestan servizos públicos e introducir empresas privadas nos mesmos. Esta lei representa unha queda e perda da autonomía local tal como a coñecemos e tal como ven definida na Constitución nos seus artigos 137, onde se dice o municipio é parte constitutiva da organización territorial, 140, onde se marca a garantía constitucional da autonomía local, e 142, onde se marca a garantía de financiación suficiente das facendas locais. Todo o contrario do que aconteceu nestes longos anos. E os artigos 147 e 148, onde se traza o marco competencial das comunidades autónomas. A lei semella buscar un culpable aos concellos e contra eles vai a artillería legislativa desta lei neoliberal. Vostedes desconfían da administración local e do camiño andado neste incipiente e ainda dedicado á democracia. No entanto, os concellos son esenciais na consolidación mesmo da nosa democracia. E foron que son os que a medida que remataba este século XX e se iniciaba o XXI prestaban servizos e prestan servizos esenciais para a ciudadanía. A súa lei é unha lei antimunicipalista. A configuración territorial do Estado en base a un Estado social, democrático e direito fixa que os municipios deben dispoñer de competencias propias necesarias para prestar os servizos aos cidadáns e cidadás residentes do municipio, coa provisión dun goberno autosuficiente que garanta o nivel de prestacións e servizos públicos locais óptimos para veciños e veciñas. O artellamento do Estado sinala que as funcións de goberno na administración e a legitimación das súas políticas son unha expresión do pluralismo político e da manifestación do principio democrático. Pero ese pluralismo, ese principio democrático consignados na Constitución, vense atacados cando vostedes abafan a autonomía local, recentralizando, estatalizando, o que significa tamén relegamento do goberno da Xunta de Galicia. E isto é un ataque ao principio da autoorganización de Galicia, tal como recolle o Tribunal Constitucional e tal como consigna o Estatuto de Galicia no seu artigo 27.1 e 27.2, onde neste último se di que son competencia exclusiva de Galicia a organización das súas institucións de autogoverno e a organización e réxime jurídico das comarcas e das parroquias rurais como entidades locais propias de Galicia, e recoñecéndolle personalidade xurídica como se fai no artigo 40.3 do Estatuto de Galicia, algo que esta lei que hoxe queremos que se aprobe o seu recurso de inconstitucionalidade se encarga de eliminar no artigo 24.1. Con esta reforma, o Partido Popular, ademais, dá rango de lei a desigualdade entre cidadáns e cidadás, segundo o concello onde teñan nacido, segundo teñan máis ou menos de 20.000 habitantes, impoñendo controles, cargas e restriccións coa conseguinte xeración dunha desigualdade artificial e artificiosa entre municipios e, polo tanto, entre os veciños e veciñas que os constituen. O Tribunal Constitucional garante a autonomía local como unha garantía constitucional en base á promoción da institución, o dereito da comunidade local a participar en cantos asuntos e atinxen a defensa da tutela ou control das administracións públicas fronte á subordinación ou dependencia case que xerárquica do Estado ou demais entidades territoriais, o dereito á autonomía financeira, a suficiencia dos recursos financeiros e a capacidade autónoma de gasto. Esta lei elimina competencias do Concello sen ter en conta as realidades de veciños e veciñas. É grave o que vai acontecer con educación, con sanidade, onde queda excluída a atención primaria e os servizos sociais, pero tamén todas aquelas competencias, as chamadas impropias, que viñan definidos a través do artigo 28 que hoxe se elimina,
promoción económica, empleo, ayudas para acceso a vivienda, políticas de igualdad contra la violencia machista, políticas de mocidad, que se asentaban lo necesario, el principio de subsidiariedad básico para acción de las administraciones públicas. Además, va también contra la Carta Europea de Autonomía Local de 1985. Por lo tanto, desde la Alternativa Galega de Izquierda, apoyamos este recurso de inconstitucionalidad y agarramos que se nos escoite. Nada más, muchas gracias.